Esta mañá presentábase tamén en Noio o concerto de Álvaro de Luna, que terá lugar o vindeiro sábado 16 de outubro na Sociedade Liceo, ás 6 da tarde. Trátase dunha proposta da Concellería de Cultura, que chega da man da xira Los 40 Stage. Dende o Concello destacaron o feito de poder acoller esta actuación dun cantante que se atopa nestes momentos no máis alto do panorama musical español. Para nós, como Concello, pois non temos máis que palabras de agradecemento a esta cadena, como dixen, que pensara en Noia para poder celebralo. O concerto será na Sociedade Liceo, que lle temos sempre que agradecer a súa disponibilidade, xa que, bueno, pues, contamos co aforo suficiente dentro destas medidas para poder celebralo. Más ou menos teremos un aforo que rondará as 200 persoas. As entradas pondránse a disposición, son totalmente gratuitas, xa unha das condicións, lóxicamente, que está en esto tanto pola cadena como por parte nosa. En este caso es un 40 Stage, que es un formato semiacústico con Álvaro de Luna, uno de los cantantes punteros de la actualidad española, número 1 de los 40, antiguo líder de Cincinnati, veterano ya en la música con más de 8 años de su carrera ya cumplidos. Tan só poderán asistir unhas 200 persoas, polo que se require unha inscripción previa, que poderá realizarse a través do propio correo electrónico do Departamento de Cultura noiés.